Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Moi bons días, amigos, benvidos unha vez máis a Sempre en Galicia, este programa que vai correndo hacia os dedicados 75 anos. Domingo 27 de abril. Temos un día, unha mañá soleadiña, con 12 grados, un pouco de frío. En Santiago de Compostela, na capital de Galicia, a esta hora da mañán está nublado, teñen 14 grados de temperatura. Acompáñanme hoxe as dúas compañeiras, Francis e Ana. Bos días as dúas. Bos días, Moi bos días. bos días. Un día precioso, Día de outono, precioso. Claro que sí, claro que sí. Que vos parece se empezamos? Ven. ¿Cómo quieres que le llame a tu madre, suegra mía, a tus hermanos, cuñados, si tú no quieres ser mía? Ay, la, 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 ay, la, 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 la. Arrulades que enviuda nunca la verás casada, ni importaba en rama verde, ni de verde la hoja clara. Ay, la, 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 ay, la, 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 la. Baila Ricardo Juanena, baila Ricardo Juanena, déjale hacer un sayo para andar tú a sobellas. Ay, la, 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 ay, la, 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 la. ¿Para qué mandas tocar las campanas del olvido si no puedes apagar el fuego que has encendido? Ay, la, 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 ay, la, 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 la. Cando quedan poucos días para festexar o Día Mundial das Letras Galegas, o presidente de honra da agrupación folclórica Turuxo, Xosé Manuel Fernández Pensado, desde 1955, sigue o lindeiro do famoso brete Mas Serrayolas. Acaba de publicar un libro sobre as pandereteiras de Malpica, titulado As vellas de Mens, convertido da noite para mañán no libro máis vendido en Galicia. E, correndo tras del, tivo boa acollida a publicación Cantareiras dos nosos amigos Xosé Manuel Varela e a súa filla Icía. Falar ou escribir sobre as pandereteiras é recordar aquelas mulleres que alegraban o entorno das aldeas despois das sementeiras, cantando, tocando, bailando e falando o humilde son de un pandeiro, un arte, amigos, que asociado ao feminismo. Por iso a Real Academia Galega decidiu dedicarlle o Día das súas letras, personalizando este homenaxe en un pequeno grupo de mulleres xa falecidas. Antón Santamaría señala este feito como cantar en galego para ganar galegos falantes, dando conta de que o enraizamento destas manifestacións secular no ser de Galicia. Un ser que xunto á música e á poesía conforman unha perfecta armonía insuperable dende a Edad Media. Por eso debemos sentirnos orgullosos e contentos de que tamén aquí en Montevideo, como en Bos Aires, florezan as cantareiras, dándolle alegría e beleza ás festas da comunidade, pero tamén pondo interés pola cultura das novas xeneracións. Enrique Monteagudo, académico veterano, recentemente nomeado e elexido presidente da Real Academia Galega, con quen vamos a conversar no noso espazo de hoxe de invitados, prioriza o día 17 de maio e levará a cabo o pleno extraordinario da Academia en Malpica de Bergantiños. Este homenaxe servirá para que o mundo conozca a nosa riqueza musical. A música e a poesía e a cultura popular son como unha memoria cantada do pobo que traballa, que soña, que respeta o pasado, sin deixar de mirar de cá ao futuro. Son alicerces, amigos, fundamentais na identidade colectiva do noso pobo.
regañados. Rabea demo rabea, rabea que demo o demo cando rabea, como os cornos do river. Ay la la, ay la la, ay la le lo la la. Ay la la, ay la la, ay la le lo la la. Ay la la, ay la la, ay la le lo la la. Ay la la, ay la la, ay la le lo la la. Murmula, murmuladores, murmula de min e doutros. No inferno hai unha cama para descansar un pouco. O río cando vai cheo leva carballos e follas. Tamén debía levar as linguas murmuladoras. Ai la la, ai la la, ai la le lo la la. Ai la la, ai la la, ai la le lo la la. Ay la la, ay la la, ay la le lo la la. Ay la la, ay la la, ay la le lo la la. O meu corazón vos mando e unha chave para abrir. Nin eu teño máis que darvos, nin vos máis que me pedir. Esa noite ha de chover, que tengo cerco a lúa. As estrelas xa mo dicen e o ceo mo asegura. Ai la la, ai la la, ai la le lo la la. Ai la la, ai la la, ai la le lo la la. Ai la la, ai la la, ai la le lo la la. Ai la la, ai la la, ai la le lo la la. Ay la la, ay la la, ay la le lo la la. Ay la la, ay la la, ay la le lo la la. Ay la la, ay la la, ay la le lo la la. Ay la la, ay la la, ay la le lo la la. Ay la la, ay la la, ay la le lo la la. Ay la la, ay la la, ay la le lo la la. Ay la la, ay la la, ay la le lo la la. Ay la la, ay la la, ay la le lo la la. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, fai menos de un mes, foi o 4 de abril, foi nomeado presidente da Real Academia Galega, sustituindo a Vítor Freixanes, o académico sociolingüista galego, profesor da Universidade de Santiago, filólogo, Enrique Monteagudo Romero, gran amigo, bello amigo de tanto do noso patronato como da nosa audición sempre en Galicia, e tamén un enamorado das terras que baña o Río da Prata. Enrique, grazas por atendernos, enviámoche antes de nada os nosos parabéns por acadar esa cadeira tan importante no mundo en que andamos. Moi bons días dende Montevideo. Moi bons días, como estades? Pois aquí andamos. Enrique, todo o teu mundo cultural, publicacións, libros, conferencias, etcétera, xiran ao arredor da lingua galega. Como ves o futuro, a actualidade e o futuro da lingua galega? Esa é unha gran pregunta. Eu
querería vela moi en positivo, vexo moita xente nova involucrada na creación cultural galega, vexo unha creación cultural galega moi potente, moi vizosa, pero vexo tamén os problemas que está atravesando a lingua no día a día, na transmisión interxeracional, no ámbito político, son problemas moi serios. Enrique, falas moito nos teus escritos sobre os aspectos sociolingüísticos do bilingüismo en Galicia. Cando falas de bilingüismo, a que te refires? Bueno, basicamente refírome a que estamos nunha sociedade na que se empregan de forma masiva dúas linguas, o galego e o castelán. No que unha parte moi importante da poboación é capaz de falar, de feito usa as dúas linguas. Logo, todo iso hai que matizalo porque pode dar a impresión de que estamos falando de dúas linguas que están nunha situación semellante ou equiparable. Non é así, claro. O castelán é a lingua históricamente dominante e o galego foi unha lingua históricamente marxinada, foi unha lingua perseguida e ten unha posición social inferior ao castelán, un estatus político inferior ao castelán. Os falantes, que son os que máis nos interesan, os falantes as falantes do galego teñen menos posibilidades de desenvolver a súa vida na súa propia lingua do que teñen os falantes de castelán. Por tanto, hai unha desigualdade que define moi ben a situación tamén. Enrique, en un artigo publicado no diario El País de Madrid, hai un artículo teu que dices literalmente así. Vou a facerche esta pregunta que un día che fixo a túa filla máis pequena, a túa filla máis nova. Papá, por que hai moita xente maior que fala galego e tan poucos nenos? Este artigo foi publicado, como che decía, no diario O País. A túa filla sigue pensando eso? Sí, mira, a miña filla, agora que xa ela xa ten 30 anos, sabes o que me pregunta? Papá, os meus fillos falarán galego? Ese é o problema que ten a xeración. É verdade que cando ela me facía esa pregunta de pequena era porque aínda estaba funcionando na nosa sociedade esa idea de transmitirlle aos fillos e as fillas o castelán mellor que o galego. Non transmitirlle o galego, que xa o aprenderían, e o castelán iba a vir moito mellor para desenvolverse no sistema educativo e na vida social en xeral. Esa é a chave do que chamamos a sustitución lingüística, a non transmisión da lingua, non? Agora a xente, pois eso, máis nova, que xa está en idade de ter fillos, pois a pregunta que teñen é se nós falamos galego os fillos e as fillas, eles conseguirán sair adiante en lingua galega ou acabarán tendo que tamén ceder ante o castelán? Esta é a pregunta nova que me fai a miña filla. Os meus fillos e as miñas fillas falarán galego? Sí. Enrique, cando se fai propaganda, unha propaganda comercial, o desexo é que chegue aos consumidores, verdad? Que importancia ten que esa propaganda sea en galego e en Galicia? Hoxe en día na publicidade a presenza do galego é minoritaria, claro está. Está moi ligada a empresas, por unha parte, a empresas con unha raíz moi local, moi galega, que por tanto están reafirmando a súa condición de empresas galegas, dirixíndose a un público con unha linguaxe que a xente sinte como próxima, e por outra parte tamén hai empresas de fora que justamente o que queren é conseguir esa proximidade, que non sexan vistas como unhas empresas alleas, non foráneas. O uso o do galego na publicidade ten esas dúas caras. Por exemplo, tamén nas etiquetas de produtos como viño, queixo ou produtos locais, o uso do galego nesas etiquetas dalle un plus de autenticidade, non de que estás comprando un viño que é de Ourense ou que é das Rías Baixas ou que é de onde sexa, pero que é dali, a feito de estar en galego xo reafirma. Ou tamén teñen o sentido de que, bueno, é un produto que vende fora, pero que é un produto que se queda chegar a ti. É dicir, o uso da publicidade en galego, do galego na publicidade, ten eses dous elementos de singularizar como galego algo que vende fora e de poñer o acento na originalidade, na raíz do produto que é galego. Que vínculos ten a Real Academia co mundo do ensino? Co mundo? Co mundo da enseñanza. Temos moito, porque pensa que unha parte importante de académicos e académicas
procedemos dese mundo. A verdade é que máis do nivel universitario, como é o meu caso, ou era o do propio Víctor Freixanes, ou de Xosé Alonso Montero antes, non? Pero nós somos persoas, moitos de nós, hai distintos perfis na academia, pero moitos de nós somos persoas que veñen do mundo do ensino, sí. Hai moitas mulleres agora na academia, verdad? Está moi compartida a cousa. Ou ainda hai máis lugar para mulleres? Mira, non, ainda hai que seguir metendo. Eu fixen o cálculo no meu discurso de ingreso, no meu discurso de presidencia, non? De aceptación da presidencia, calculei que nos 10 últimos ingresos que se entraron, desde que entrei na academia, entraron 6 mulleres e 4 homes. Eu creo que temos que aínda, nos 10 próximos, que foi o que dixen ali, nos 10 próximos temos que manter esa proporción ou aínda incrementar a de mulleres para chegarnos máis a unha igualdade de xénero que en fin, máis que nada non é por unha razón puramente formal de que nos gusta a igualdade, que é importante, non? Pero é que realmente a presenza, o poder, a aportación que fan as mulleres á cultura galega é absolutamente extraordinaria. O que se trata é de darlle o recoñecemento que merecen, nada, ni máis ni menos, non? Do 1 ao 10, contando do número 1 ao número 10, en que lugar poñerías a colaboración da Xunta coa Real Academia Galega? Pois, se che digo a verdade, no plano institucional é unha boa colaboración. Podía lle dar un 7, un 8. Agora, por exemplo, con todo o tema das obras do edificio e de todo eso que nos supuxo o traslado de fondos, de instalación provisional, a Xunta axudounos moito. Agora, no plano de ata que punto a Xunta atende as propostas que nos facemos, as críticas que nos facemos, aí a nota mellor xa sería máis baixa. Claro. Vou volver a un artículo teu do diario El País de Madrid, un título por unha cultura pluralista. Algún día teremos un idioma único e común con Portugal? Perdón, algún día teremos? Un idioma único con Portugal. Bueno, eu creo que un idioma único no mundo non o vai haber nunca. É dicir, eu creo que a diversidade cultural vai sempre manifestar nunha diversidade idiomática, a diversidade cultural e a diversidade social, non mesmo, étnica, en diversidade de linguas. Estamos camiño de ter un único idioma de comunicación internacional, o inglés leva camiño deso, e grandes idiomas de comunicación de amplas áreas tamén, non mundial como o inglés. Pero o español, o portugués tamén están nesa segunda categoría, diríamos, pero eso non quere decir que as linguas máis pequenas, de comunidades lingüísticas menores, vayan desaparecer. Ou deberíamos defender a diversidade cultural e deberíamos, por tanto, defender a diversidade lingüística, porque eso, diríamos, a tendencia a facernos a todos iguais, falando igual, comprando o mesmo, vestindo o mesmo e facendo as mesmas cousas, é unha tendencia que nos leva a converter a seres humanos en robots, non? Os seres humanos, a humanidade, un elemento fundamental da humanidade é a súa diversidade, e esa diversidade que se manifesta nas culturas, nas linguas. Por tanto, na medida en que nos resistamos a que nos convertan en pezas dunha maquinaria que son prescindibles e que son intercambiables, e que se nos recoñeza a nosa dignidade e a nosa entidade como seres humanos, temos que defender a diversidade cultural e con ela a diversidade lingüística. Enrique, como galeguista, sobre todo como galeguista, pero tamén como presidente da Real Academia Galega, como ves o que facer do noso patronato da cultura galega en Montevideo e como non desta audición sempre en Galicia? Vos tedes un mérito extraordinario, absolutamente extraordinario, e tendes un papel que se revelou históricamente moi importante en manter a idea, a noción e o vínculo da galeguidade desas terras. Eu, como sabes, porque eu xa non é a primeira vez que falo con Bosco e que falo para esta radio, ainda, pois, 2 anos estive en Montevideo. Estive sempre que vou a Montevideo, vou polo patronato. Eu creo que personalmente sinto-me moi vinculado a América, porque direiche que os meus 2 avós, o pai de meu pai morreu en Cuba, está enterrado en Cuba, o pai de miña nai morreu, está enterrado en Argentina. Por tanto, que digo, a presenza de América na miña familia, a mí venme da casa xa isto, sabes? Pero logo hai unha convicción
que desde a Academia se sinte mellor aínda da enorme importancia que tivo e que sigue tendo a Galicia, o que Castelao chamaba Galicia ideal, non? A Galicia que está ao outro lado do Atlántico, ou da Galicia que non está vivindo en Galicia. Digo, desde a Academia síntese de maneira especial porque, de feito, a Academia, como sabes, se fundou por iniciativa dun grupo de galegos emigrados en Cuba, e a Academia, durante moitas décadas, especialmente durante o franquismo, viviu das achegas económicas que chegaban de América. É unha maneira moi particular das dúas capitais do Plata, non? De Montevideo e de Buenos Aires. Así que vou a Buenos Aires mañá, precisamente, vou estar esta semana que ven na Feira do Libro en Buenos Aires. Eu sempre teño presente América e eu creo, América é a migración, a colectividade galega en América, e eu creo que a nosa sociedade, galega ten unha débeda enorme coa colectividade galega en América, que non está suficientemente recoñecida. Enrique Monteagudo Romero, presidente de Real Academia Galega, un noso agradecemento por estas palabras a esta hora do mediodía en Galicia. Viaxarás a Montevideo en algún momento? Non, porque eu sempre que vou a Buenos Aires procuro pegar un salto no Moquebus, pero esta vez vou con moi pouco tempo, porque ainda estou rematando o curso académico na universidade, entón marcho o luns mañá e teño que volverme o sábado, non me dá tempo, pero estou sempre aberto a posibilidade de Montevideo e procurarei que a próxima vez que vaya, se vou directamente a Montevideo xa vou aí, e se non, porque teño un certo vínculo coa Universidade da República de Montevideo, pero se non, se vou a Buenos Aires, procurarei facer o que acostumo facer, que é pegar un puliño a visitarvos a Montevideo e a animarvos para que sigades co vosso importantísimo traballo. Bueno, pois en esta mesa te esperamos, Enrique. Moitísima boa xestión en isto como presidente da Academia. E bueno, un abrazo grande e gracias por atendernos, Moitísimas grazas a vos, seguide co traballo, unha aperta moi forte desde outro lado do Atlántico. Bueno, pois vamos a escoitar agora un tema musical por Fuxan os ventos, o Aradiño, veña agora. Labrado da miña mão, fixen coa miña navalla un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau. Leva timón e chapella chunha rella furadora, feita dunha lata bella, feita dunha lata bella, feita dunha lata bella. Tengo a negra la vela tan ruida e rematada, que namora mira prela, que namora mira prela, que namora mira prela. O meu arado tan feito que pode incluso sender, labradíos ao barbeito, labradíos ao barbeito, labradíos ao barbeito. Teño xa que darlle estreno o meu arado arador, o meu arado pequeno, o meu arado pequeno, o meu arado pequeno. E non sei onde ir, buscar os bois que preciso, buscar os bois para subir, buscar os bois para subir, buscar os bois para subir. Labrado da miña mão, fixen coa miña navalla un aradiño de pau, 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 un aradiño de pau. Amigos, vamos agora cos novas que nos chegan dende Galicia, as novas culturais que aquí pasamos todos os domingos en Sempre en Galicia. Empezamos por esta. Envían a ONU, fíxense ustedes, a situación de emerxencia do idioma galego. A Mesa e a Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega levarán ao Consello de Dereitos Humanos da ONU a situación de emerxencia da lingua galega. Así, este martes comezará o exame periódico universal ao Estado español, un mecanismo do Consello para analizar o grau de cumprimento dun Estado dos dereitos humanos. A Mesa foi unha das organizacións que rexistrou un informe sobre as vulneracións dos dereitos lingüísticos que se están producindo no Estado español, neste caso en Galicia, en ámbitos como a educación, os servizos públicos ou a xustiza. A Xunta busca internacionalizar a Castelao con diferentes actividades. O secretario xeral da Lingua, Valentín García, presentou na Casa de Galicia de Nova York a programación do ano Castelao a nivel internacional. Unha proposta que levará a unha das figuras máis destacadas da cultura galega a diferentes puntos do mundo. En concreto,
As accións estenderanse desde Estados Unidos a Brasil, Argentina, Alemanha ou Hungría, co obxectivo posto en abordar a vida e obra de Castelao desde moi diferentes perspectivas e propostas variadas. Así, en Nova York, lembran a estancia do artista durante 2 anos na cidade, onde escribiu unha parte de Sempre en Galiza, completou a obra Os vellos non deben namorarse e fixo os debuxos de negros. Doutra banda, o Centro de Estudos Galegos de Bahía proxectará un audiovisual sobre a figura de Castelao. A editorial Galaxia súmase ás letras das cantareiras. O Día das Letras, dedicado ás cantareiras, continúa a dar pé a novas publicacións editoriais. Da man da editorial Galaxia chegou ás librarías As Vellas de Mens, volume no que José Manuel Fernández Pensado narra a historia destas tocadoras. Co ollar de quen as viu aparecer e conviviu coas protagonistas deste 17 de maio, o autor relata como foi posible que unhas mulleres labregas, xa maiores, se integrasen nunha agrupación folclórica por espazo de tanto tempo, quen eran, cal era a súa contorna, os seus devezos e o que significaron para o eido folclórico galego. Desde un ámbito xa máis académico, Xesús Alonso Montero asina Poesía e Sociedade no cancioneiro popular galego. Bueno, terminamos con esta, o noso bello compañeiro e amigo Fernando Pereira Camaño terá, por fin, unha rúa no seu pobo de Arcade, en Soutomaior. O Concello de Soutomaior iniciou os trámites para renovar a Rúa Coutada, que é a rúa pola que se accedía a antiga casa do alcalde, que pasará a ser Rúa da Coutada, alcalde Fernando Pereira. Fernando Pereira foi alcalde en Soutomaior entre 1979 e 1995 e foi unha persoa de referencia e cun papel moi importante en moitos eidos. Tal e como dixo o alcalde Manu Lourenzo, con este recoñecemento facemos un acto de xustiza dunha persoa que foi referencia para a veciñanza e para todo o mundo e que defendeu sempre os valores do galeguismo, progreso e democracia. Unha persoa moi importante, moi vinculado ao patronato, foi secretario do patronato. Claro que sí, eu non tiven a oportunidade de coñecelo persoalmente, porque cando eu comecei no patronato, el xa... claro, pero sí que teño ouvido moitísimo do seu traballo, do seu compromiso. Do seu compromiso con Galicia, ademais. Do seu compromiso co patronato e con Galicia, fundamentalmente. Así que alegrome moitísimo desta... E deixou un moi bo recordo, porque eu, que vin moito despois que ti, he oído falar infinidade de veces. É un gran defensor da cultura galega, un gran amigo de Uruguai. E Yolanda falou moito del. Claro, sí, porque foron compañeiros, traballaron xuntos e todo eso. Bueno, pois que descanse en paz e agora, polo menos a súa memoria, vai quedar en esa rúa. Saludamos a Virxinia, saludamos a filla, que posiblemente este escoitando a nosa audición, Virxinia Pereira, Seguramente. Claro, é unha filla de Fernando, que está aquí en Montevideo. Que vos parece se escoitamos a Cristina Fernández? Cantares populares. Vamos alá. Cantigas. Ay la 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 lelo, ay la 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 la, ay la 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 lelo, ay la la lo, ay la la. Moza que está na ventana, que apuntado pano fora, retírate para dentro, co pano no manemora. Ay la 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 lelo, ay la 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 la, ay la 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 lelo, ay la la lo, ay la la. As rapazas da Coruña non hai unha que son todas, botan 2 pares de medias pra facer as pernas gordas. Ai la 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 lelo, ai la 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 la, ai la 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 lelo, ai la la lo, ai la la. Al entrar en la
da Coruña, el primero que se ve son as mozas na ventana e as camas en facer. Ai la la, ai la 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 lelo, ai la la, ai la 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 la, ai la la, ai la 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 lelo, ai la lelo, ai la la. Da tua ventana a miña hai unha larga cadea, toda chea de sospiros, toda de sospiros chea. Ai la la, la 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 lelo, ai la la, la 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 la, ai la la, la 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 lelo, ai le lelo, ai la la. Ei vos vai a despedida, ei vos vai a derradeira, acabouse o chocolate, rompa a cafola larpeira. Ai la la, ai la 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 lelo, ai la la, ai la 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 la, ai la la, ai la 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 lelo, ai la lelo, ai la la. Que pasa pola colectividade entonces, Francis? Cóntame. Na colectividade temos moi pouquiño, pero temos que dicir que está aberta a convocatoria para o programa Conecta co Voluntariado, que está dirixido a rapaces de 21 a 30 anos e rapaces do exterior. Máis información podedes buscala na delegación da Xunta en Montevideo, na rúa Maldonado 1045, esquina Río Negro. Moi ben. Amigos, temos o agrado de recibir, está con nos nesta mesa de traballo, o cineasta, escritor e gran amigo, autor de películas como Castelaos, Os Irmáns da Migración, Alexandre Bóveda, Neira Vilas e Memorias dun neno labrego, entre outras moitas cousas, pero tamén escritor. Está con nós Xan Leira aquí, sempre en Galicia, aquí en Montevideo. Que tal, Xan? Moi benvido. Hola, que tal? Moi ben. Moitas grazas por recibirme. Cal é o motivo da túa presenza en Montevideo, Xan? Ben, veño a entrevistarte a ti e ao conxunto do grupo que fai o programa e, por suposto, a xente do patronato que promove este programa dende fai algúns anos, por mor do meu interese en facer un documental sobre os 75 anos que vai cumprir este programa, este emblemático programa que dende o primeiro día defende o galeguismo como unha escola de sabiduría e de compromiso coa nosa lingua e a nosa cultura. Xan, fai poucos días unha exposición en Bos Aires túa sobre a represión franquista en España que che tocou precisamente na túa familia tamén. Tuvo moito éxito, verdad? Sí, verdadeiramente tivo moito éxito tanto en Galicia como agora en Bos Aires. Andaina desta exposición que se titula 807/36 Memorias Gravadas. Comezamos na Vila Mariñeira de Cangas e logo levamos a mostra ao Museo do Gravado de Ribeira e finalmente estamos aquí hasta o próximo sábado 3 de maio no Centro Municipal de Arte de Avellaneda e como ben dicías esta obra de gravados, esta mostra gráfica ten que ver co expediente por rebelión que se lle fixo aos meus avós maternos no ano 37 por ser militantes republicanos, por ser militantes sindicalistas e comunistas e evidentemente, o pretexto é o título da causa que se lle abriu a meus avós, pero o que representa é a absoluta e a total represión que asolou a nosa terra a partir do ano 36, por lo tanto, é un reflexo dese desastre que ocorreu en Galicia non solamente coa vida das persoas, sino tamén coa nosa cultura, o noso patrimonio e o noso legado cultural e lingüístico do que antes estaba falando, por exemplo, con Enrique Monteagudo, non? Unha das túas inquietudes máis importantes e das primeiras foi a publicación da biografía de Manuel Mera, non? Bueno, é un libro que fixen hai anos. A relación que teño con Manuel está tamén relacionada coa nosa
o noso paso por Bos Aires e o retorno a Galicia, e Manuel, como ben sabedes, convertiuse en un referente do... Fixo sindicalismo nos dous lados, ¿no? En Galicia máis en Bos Aires. Sí, exactamente, él xa era militante político en Bos Aires e logo voltou a Galicia como, como antes estaba falando, como Pereira ou como Yolanda Díaz, como Manuel Suárez, por exemplo, evidentemente con un fondo compromiso de militancia pola nosa terra, nosa cultura e o desenvolvemento democrático de Galicia. Que expectativas tes desta nova audiovisual vai ser, non? Unha cousa así, unha especie de película de Sempre en Galicia. Que expectativas? Bueno, a ver, as expectativas persoais é que en Galicia se coñeza este traballo que facedes dende hai 25 anos, que en Galicia se coñeza que de unha outra maneira este programa é un compromiso dos galeguistas de Montevideo fundamentalmente e tamén dos galeguistas do Río da Plata en seguir os compromisos deixados por Castelao. Isto de unha outra maneira representa un legado, un compromiso espiritual do galeguismo rioplatense coas tarefas que impuña Castelao aos seus irmáns para desenvolver e ampliar o horizonte da cultura, da lingua e do sentir galego como pobo e na loita, evidentemente, polo autogoberno galego, ¿no? Porque, non hai que lembrar de que Castelao tiña o noso país na súa cabeza e todas as tareas que de unha outra maneira se desenvolveron no Río da Plata confluían en esa idea de nación, en esa idea de autodeterminación, en esa idea de benestar do noso povo, da nosa terra, respeto por todo ese patrimonio persoal e natural. Por lo tanto, este programa é producto dese compromiso. Confío, porque o sabedes vos e o confiades vos, de que o programa Sempre en Galicia terá, como se di, 1000 primaveiras máis. Pois ojalá está certes en eso. Todo o que levas grabado ahora sobre Sempre en Galicia, vas conforme, vas contento? Sí, por suposto. Este traballo que estou facendo agora na vosa compañía e coa vosa colaboración xa o comecei aí un par de meses atrás. Xa teño entrevistado a persoas que foron tamén importantes na vosa emisión, como é o caso de Manuel Suárez, como é o caso da xornalista e investigadora Mónica Rebolo, e logo teño no meu arquivo teño testemunhas de, por exemplo, de Luis Tobío, de Yolanda Díaz Gallego, de Isaac Díaz Pardo, de Francisco Fernández del Riego, do propio Jesús Alonso Montero. O sea que, teño unha chea de testemunhas que sosteñen históricamente a importancia deste programa na divulgación da lingua galega. A xente ten que saber que este sigue sendo o primeiro programa íntegramente emitido en lingua galega, o cal, é algo que merece ser coñecido en Galicia, ser divulgado, que a xente tome conciencia de que sempre estamos na emigración, na diáspora rioplatense, loitando por esa Galicia ideal da que soñaba tamén Castelao, non solamente a Galicia ideal do Río da Plata, sino convertir en ideal esa Galicia territorial. Nen que decir ten que o teu interese é que se conoza en Galicia, verdad? Pero podremos velo en Sudamérica por aquí? Por suposto, creo que en setembro será a data apropiada para que este documental poida se estrear aquí en Montevideo, e que teña tamén aquí, como en Galicia, a repercusión que merece e o coñecemento que o voso traballo merece. Pois estamos a expectativa, verdad? Claro. Os miños compañeros están as dúas serias coitando a Xanleira. Estamos a expectativa a ver como sale eso, a ver como salimos no cine. Xanleira, moitísimas gracias por o teu interés, sobre todo, por Sempre en Galicia, por todo o que ten que ver coa nosa cultura. Moitas gracias. Supoño que esa memoria do neno labrego andará polas escolas tamén, verdad? Sí, evidentemente sempre un produce contidos para que todo iso chegue a xente que é verdadeiramente o destinatario do noso esforzo, e iso sabedes vos perfectamente, ¿no? Non estamos aquí en este programa para que isto quede
entre estas 4 paredes, sino para que teña unha divulgación o máis masiva posible e que se coñeza a emocionalidade e o compromiso que temos todos nós pola lingua, que é o elemento que nos convirte no que somos, galegos, aquí e en calquer parte do mundo. Claro que sí. Xan Leira, cineasta, conocido por moitas películas feitas por él, tamén en traballos en televisión. Gracias por estar hoxe con nós aquí. E seguimos con cousas do patronato, verdad? Claro que sí. Veña, Ana, contame máis. Mira, o venres pasado presentouse o libro de Carlos Zubillaga, Manuel de Amenedo Montenegro, un cura gallego en la Revolución rioplatense. E tamén contou coa participación do historiador Gerardo Caetano, que fixo a presentación. A sala estaba chea, moitísima xente participou, foi unha presentación moi boa, porque, dous historiadores da talla de Zubillaga e de Gerardo Caetano, xa a xente xa o sabía, e por eso encheron o salón de actos. Caetano resaltou a importancia de falar ou de facer biografías de xente non tan coñecida, e como este libro amosa a realidade dun San Carlos do finais do século XVIII, a súa realidade social. Logo Zubillaga falou deste cura emigrante galego que tivo unha tarefa que trascendeu o meramente pastoral, ¿no? Claro. Como cura que era, que abrangueu un traballo moito máis amplo, con moita xenerosidade, e que nas palabras de Zubillaga tivo o cura Manuel Amenedo de Montenegro un doble compromiso, sempre con Galicia e coa súa terra de acollida. Claro. De maneira que, eu non cheguei ao libro, así que terei que pasar pola librería Linar de Riso, porque había moi poucos e voaron. Voaron enseguida, claro. Pero sí, pareceme que é un libro interesantísimo que todos debemos ler. Caetano conocía o patronato, Ana, non? Caetano, eu non recordo que estivera polo patronato. Caetano acostuma estar nas presentacións ou presentar os libros de Zubillaga, porque eu teno visto en outras presentacións de libros de Zubillaga, pero non no patronato. Agora xa coñece o patronato. Claro. Agora o importante é non perdelo, verdad? É non perdelo, é telo para outras... Interesantísimo. Moi Caetano culto, moi tamén. preparado. Moi ben. A min tamén gustoume moito a parte emotiva que tivo sobre a relación dos dous. Sí. Porque Caetano contounos que foi Zubillaga quen lle ensinou a investigar, que fixéronse amigos, que é padriño dun fillo ou unha filla de Zubillaga, en fin, da amizade que os uniu pola investigación, grazas ao traballo. E tamén gustoume moito, emocionoume o que dixo Zubillaga sobre que o libro está dedicado a nai galega. Que bonito, que bonito eso, ¿no? Sí. Qué bonito, qué gentileza, ¿verdad? Son moi amigos, A vida sigue, Así é. E temos que falar dos cursos. E tamén dos cursos que temos no patronato, que paso vos a contar: obradoiro de contacontos, coro, declamación, fotografía, introducción á lingua e cultura galega, obradoiro de galego, historia de Galicia, literatura, óleo, baile e percusión. O teatro, vayan reservando, porque xa temos para para o mes de maio, para o vindeiro mes de maio, a finais de mes, a presentación de A lenda de Xoán Bonhome. Así que tedes que reservar con Teresa o lugar, porque damos as entradas dos sitios que hai para que non haxa xente en pé. Pero antes de eso, moi importante, o Día das Letras Galegas. Eso é. O Día das Letras dedicado galegas. Ás cantareiras. E que mellor que eso? E que mellor que eso que celebralo, non? Desta maneira. Importantísima para a comunidade galega, Día das Letras Galegas, este ano homenaxeando as cantareiras, e que contaremos coa participación de Lorena Beco.
Que ben, que bárbaro, de o seu Lorena grupo. Beco e as súas cantareiras, ali estará Lucita tamén, estará seguramente Lorena virá coa súa filla pequeniña. Preciosa, Ignacia. Bueno, Mira, que vos- a non, ver. pero temos que aclarar que o 17 este ano cae sábado. Ah, De claro, maneira... o lunes. Sí, a O celebración vai ser no patronato día 19 luns. Luns 19. Debido a eso, por mor do... Para Galicia está ben que caiga o sábado, pero para aquí para Uruguai non, porque non temos mellor o luns para facelo no patronato. Sí. Bueno, que vos parece se facemos mover o esqueleto aos nosos ouvintes con esta canción de Taró Sementeira? Sí. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo mede un meniño, un vello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo mede un meniño, un vello e un cantar. Un meniño revoldeiro que fala a lingua nai, que suba os pesegueiros a froita verde roubar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo mede un meniño, un vello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo mede un meniño, un vello e un cantar. Un vello que de consellos, un gusto de fume e pan, que conten con todos os nenos, no cruce do Pas Pallás. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo mede un meniño, un vello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo mede un meniño, un vello e un cantar. Un cantar de redención, un vello no vou cantar, que troca desolación nun himno que non borear. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo mede un meniño, un vello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo mede un meniño, un vello e un cantar. Logo deixame morrer entre dos regos queimados, cando veñan os solpores dos homes espaviados. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo mede un meniño, un vello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo mede un meniño, un vello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo mede un meniño, un vello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo mede un meniño, un vello e un cantar. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo.
Foi chamado o escritor dos nenos, e con moita razón. Carlos Casares, a quen conocín, morreu moi noviño, conocino a ela, máis a Cristina, a súa muller, en Santiago de Compostela. Escritor da lingua en galego, xornalista, político, nació en Ourense, e foi moi amigo de Ramón Piñeiro. Estivo vencellado ao galeguismo sempre, foi socialista, como escritor destacou obras para adultos como Vento ferido, Xuguetes para un tempo prohibido, Os mortos daquel verán e O sol de verán. A súa narrativa inclúe tamén unha importante produción dirixida á aprobación infantil, como lles dicía, da que compartiremos con vostedes hoxe, e aquí as miñas compañeiras, un anaco da obra teatral A laranxa máis laranxa de todas as laranxas, e o conto A galiña azul. Carlos Casares morreu en Nigrán, un ataque cardíaco, un infarto, aos 60 anos de edad. A laranxa máis laranxa de todas as laranxas é unha obra de teatro para nenos que foi ganadora do concurso de teatro infantil galego convocado pola agrupación cultural O Facho. Vamos entonces con un anaco desta obra, A laranxa máis laranxa de todas as laranxas. Na horta dunha casiña de planta baixa hai árboles, un pozo, un galiñeiro e a caseta dun can. Nun árbore vense penduradas 5 laranxas enormes, as laranxas máis grandes do mundo. Pola porta da casa sae Elías, pon as mans nos cadrís e despreguízase con estrondo. Despois, séntase e mira arredor de sí. De repente descubre as laranxas, ponse de pé e corre cara á casa, pero cando vai entrar, péchase coa porta e pega un croque, o croque máis grande do mundo. A súa muller, Anxa, berra desde dentro. Ai, Elías, pásache algo? Non, miña prenda, é que saíron laranxas no limoeiro. Laranxas no limoeiro? Sí, é moi grandes. Serán limóns? Non, son laranxas. Que color teñen? Son da color de todas as laranxas. E ti sabes de que color son todas as laranxas? Da color da pel da túa cara. A color da miña cara é color de sol, que che son traballadora. Pois as laranxas son laranxas e non limóns. Ven ver senón. Érguese Elías con moito traballo. Aparece na porta Anxa. Elías sinala as laranxas co dedo e Anxa, dende a porta, fala sorprendida. Xesús! Que bolas máis raras! Laranxas. Laranxas ou o que sexan, que eso xa se verá. Como vai dar laranxas un limoeiro? Cousas máis raras se viron. Tamén acontece que hai paxaros que falan. A verá, pero non dirán máis que bardalladas, e non son xente. Xa digo eu, só digo que non sería tan do outro mundo que un limoeiro diga laranxas. Incluído tamén na obra dirixida aos nenos, atopamos o conto A galiña azul, que di así. Estes días anda o pobo un pouco alborotado. Acordaste dun rapaz que se chama Lorenzo e que andaba sempre na compaña dun can pequeniño de rabo zuro? Pois Lorenzo ten unha galiña azul con 5 plumas vermellas na dereita. É unha galiña moi bonita e moi rara. Pon ovos de colores. Xa puso 2 marelos, un rosa e 3 verdemar. Ademais, non di cacaracá, como as outras galiñas, senón que di cocorocó. E isto ten preocupadas as autoridades. Tan preocupadas as ten que hai 4 días chegoulle un oficio a Lorenzo pedíndolle que entregase as galiñas polas boas. Lorenzo negouse, porque aínda que lle din que só é para que a vexa un veterinario, o certo é que, segundo dixo o señor Casimiro, o porteiro do concello, a galiña van a matala. O alcalde, Manolito Listón, dixo unhas declaracións que fixo para a televisión e para os xornais que non se podía tolerar a existencia dunha galiña azul, porque, segundo Manolito Listón, unha galiña azul que pon ovos de colores e que di cocorocó en vez de cacaracá non é unha galiña como é debido. O caso é que o pobo anda todo alborotado e o pobre Lorenzo non levanta a cabeza. Antes paseaba todo contento coa súa galiña pola rúa,
pero agora está na casa e algúns din que a galiña a ten disfrazada de branco para que non lla coñezan, pero de certo pouco se sabe. Eu non sei que vai pasar, porque os veciños están de parte de Lorenzo e da galiña. Non teñas peña, que xa che contarei en que queda isto. Lorenzo encárgame que che dea lembranzas dele da súa galiña azul. Sabes que se arranxou o asunto da galiña azul de Lourenzo? Verás, o día aquel que che escribín contándoche todo, resulta que a iso das 5 da tarde chegaron os gardas a buscar a galiña azul de parte de Manolito Listón. E a moito sol, e podía ser un día ben ledo, se non fose pola pena que tiñamos todos. A xente congregouse diante da casa de Lorenzo. Habería para aí máis de 1000 persoas. Eu tamén fun. A que non adiviñas o que pasou? Pois o día anterior alguén discorreu que a mellor maneira de arranxar as cousas sería tinguir de azul todas as galiñas do lugar, pintándolles de vermello 5 plumas da dereita e despois soltalas arredor da galiña azul de Lorenzo. Como nós non temos galiñas na casa, eu fun mercar unha á feira de Allariz e tinguina de azul tamén. Cando chegaron os gardas, atoparon tanta galiña igual que non sabían cal era a de Lorenzo. Só houbo un pequeno despiste. Foi cousa de Leoncio, que se trabucou e apareceu cunha galiña pintada de vermello. Cando lla viron os gardas, querían lla matar. Se o vises escapar coa galiña debaixo do brazo e berrando. Para gustos fixéronse colores. Agora o Manolito Listón di que cando chova todo se vai arranxar, que as galiñas han perder o tinte e que entón xa veremos. Pero polo de agora vai moita calor e temos o verán enteiro por diante. De momento, Lorenzo anda amestrando a galiña para que, ao menos en público, aprenda a decir cacaracá en vez de cocorocó. Claro que a xente do lugar ten un contrasinal para coñecer a verdadeira galiña azul. Xa cho direi cando veñas. Mañá voume de viaxe. Cando volva, seguireiche contando historias, que por aquí sempre hai algo que contar. Isto é como termina o conto. Xa che irei contando, porque trátase de uns contos que Casares fixo poñer na voz dunha nai hacia unha filla que marchaba para Santander. Entonces, para que non olvidara nunca o idioma galego, o idioma natal, mandáballe estes contiños á nena para que os leera a nena. Ese era o motivo de a laranxa máis laranxa de todo o gallo, a máis da galiña azul. Amigos, son as 10 da mañán, terminouse o noso tempo, non? Sí, bueno, pois, así é, pasou rapidísimo. Recordade que o Día das Letras Galegas é sábado, pero nós o patronato festexo o lunes 19. O lunes 19. Bueno, gracias a todos por estar hoxe aquí todos xuntos, os tres, e gracias tamén a Leiras por vir a facer esta cousa tan importante para Sempre en Galicia, para dar a conocer a Sempre en Galicia, a lá na terra. E vostedes, amigos, volvemos o domingo ás 9 da mañán, como sempre. E o sobrinho que filmou. Claro, bueno, por suposto. E o operador que fixo posible o programa. A todos o noso agradecemento. Que sexan moi felices e volvemos ás 9 da mañán en CX12 Radio Oriental, a radio máis galega do dial uruguayo. Ata o domingo que ven. Ata o domingo. Ata o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.